Eu non vou a rebatirlle, señor Pombo, todo o que vostede dixo, dado que ese mensaje eu conocío de memoria, dado que é un mensaje que vostedes veñen utilizando as forzas da oposición, tanto na comarca de Burela, na comarca da Mariña, como na comarca de Monforte, desde fai aproximadamente 3-4 anos. Ustedes viñaron denunciando constantemente que os hospitales iban a acabar en ambulatorios, que o hospital da Mariña iba a ser desmantelado. Non só o anduveron anunciando, sino o seu grupo político anduvo tanto en Monforte como na Mariña de Lugo repartindo panfletos polas viviendas. Eu invitaríalle a vostede que lle queda un turno de réplica, se é capaz de vostede poñer encima da mesa un solo servicio que se houbera cerrado no Hospital de Monforte ou no Hospital de Burela nos últimos 3 anos desde que vostedes repartiron os panfletos. Eu invitaríalle un solo servicio, tanto no Hospital de Burela como no Hospital da Mariña, como no Hospital de Monforte, se vostede é capaz de poñelo encima da mesa. E entón, si podíamos chegar a un acordo. Senón, o que están facendo vostedes é demagoxia. Pero eu non veño en plan de demagoxia. Por eso, nosotros presentamos unha emenda de sustitución a súa iniciativa, o cual xa dixo vostede que aceptaba 2 puntos e o cual o Grupo Parlamentario Popular lle agradece que acepte eses 2 puntos. Unha emenda que, tal como está configurada, eu creo que combate punto por punto o que vostede acaba de facer e o que vostede acaba de explicar na súa exposición de motivos. E eu digo, se de verdade o Partido Socialista e se de verdade o Bloque Nacionalista Galego están preocupados pola sanidade na provincia de Lugo, moi especialmente na comarca da Mariña e moi especialmente na comarca de Monforte, vostedes debían aceptar a nosa emenda. Vostedes debían aceptar a nosa emenda. Se non teño moitas dúbidas de que vostedes o que lles preocupe a sanidade e que non lles preocupen outras cousas. Porque eu supoño que vostede non está en contra, señor Pombo, como veciño que é da provincia, non estará en contra de garantir a continuidade dos servicios, de todos os servicios, das unidades de consulta existentes no Hospital da Costa de Burela e no Hospital Comarcal de Monforte. Iso é o que pide o punto 1 que dixo vostede que non aceptaba. De garantir os servicios que hai neste momento e, se é posible, incrementalos. O punto 2, supoño que vostede non estará en contra, porque é o que está criticando, dicimos non modificar o actual mapa sanitario do sistema público de saúde na provincia, polo cual que queden as 3 áreas. Área de Monforte, polo cual o presidente da Xunta non minteu, porque se siguen mantendo as 3 áreas, área da Mariña e área de Lugo. Pero a jeta ten a vostede. Señora Prado, por favor. Señora Prado. Sí, o decreto de abril. Señora Prado, chamo orde por primeira vez. Señor Balseiro, o decreto casualmente o que brinda é que o mapa sanitario de Lugo queda igual que as 3 áreas. Área da Mariña, área de Monforte e área de Lugo. Iso é o que dice o decreto, señorías. Claro, supoño que vostede non estará en contra deso. E supoño que vostede non estará en contra de levar adiante a ampliación do Hospital da Costa, que vostedes, cando tuveron no goberno, tantas veces prometeron e nunca a levaron. E supoño que vostede tampouco estará en contra, señor Pombo, de levar adiante de inmediato as actuacións precisas no Hospital Comarcal de Monforte co fin de garantir a mellor prestación dos pacientes. E dito isto, dicía que presentáramos unha emenda para chegar a un acordo, porque hai cousas que do seu acordo non entendo. Porque dice vostede, manter as áreas sanitarias de Monforte da Mariña con todas as competencias e servicios que teñen na actualidade. Eu diría, pero espéreme, eu diría, manter as áreas sanitarias de Monforte da Mariña, estamos de acordo, con todas as competencias e servicios que teñen na actualidade e ampliar as competencias. Porque é que o decreto amplía as competencias. Mantén a área da Mariña, mantén a área de Monforte, mantén a área de Lugo e amplía as competencias, porque agora as áreas da Mariña e a área de Monforte vai ter competencias sobre primaria, que en este momento primaria depende de Lugo. Eu non sei se quere vostede que as competencias que vamos ter sobre os centros de saúde sigan dependendo de Lugo ou quere que dependan das áreas da Mariña e das áreas da Monforte. Dice vostede, e esta é moi boa, dice vostede, non crear a área de xestión integrada de Lugo na medida que alonxa os servicios dos ciudadanos. Mire, isto non lle podemos aceptar. Remate, por favor. No, perdón, señora Presidenta, un momentiño. Se é posible, porque, sabe vostede, a área sanitaria integrada non existe. Non se creou ninguna área sanitaria
integrada. O único que se creou foi unha estrutura de xestión integrada con funcións de coordinación. As áreas sanitarias siguen a da Mariña, a de Monforte e a de Lugo. E dice vostede, no punto 3, e termino, señora presidenta, dice, garantir a mesma orden de prioridade na cobertura de plazas de especialistas nos hospitais de Burela, de Monforte e de Lugo. Home, eu non sei se sabe vostede que cando se publica unha OPE, os hospitales de Monforte e os hospitales de Burela reciben unha maior puntuación os sanitarios que queren ir para Remate, eles. señor Eu non sei se Balseiro. vostede quere garantir a mesma puntuación para o hospital de Lugo que para o hospital de Monforte e que para o hospital de Burela.